O Folión de Carros de Chantada é unha das celebracións etnográficas máis antigas de Galicia, declarada ben de interese turístico en 2002. Cada mes de agosto, as rúas da localidade convértense nun museo vivinte onde bois e vacas tiran de carros onde se representan os oficios tradicionais. Pero antes disso, o día 17 de agosto, terán lugar as terceiras xornadas do Folión de Carros, un encontro co que se pretende difundir e divulgar este patrimonio inmaterial. A directiva pois decidimos que, ademais da organización do propio desfile, que xa evidentemente está moi arraigado na propia na comunidade, na vila de Chantada e en toda a comarca, empezar un poquinho un camiño nesas directrices que, bueno, nos marca tanto a UNESCO como... Unhas xornadas que o que veñen é a consolidar esta celebración, pero máis alá de facelo dun xeito lúdico e festivo, pois fano dende o punto de vista da investigación, tamén da difusión do noso patrimonio, da nosa etnografía, da nosa cultura, das nosas tradicións, e poñen de relevancia unha celebración importante como é a do Folión de Carros. As xornadas, que levan o título Etnografía, Patrimonio e Desenvolvemento na Ribeira Sacra, abordarán en formato de mesa redonda a importancia do folión no patrimonio e no desenvolvemento económico da zona. Con estas cousas que estamos a apoyar e quitar para adiante, pues esperemos que a Ribeira Sacra sea un fito e que para o ano 21, xunto con isto, co seu patrimonio material, co seu paisaxe, con todas as riquezas que ten, pues sea patrimonio da humanidade. Mentras chega o momento, carroceiros e chantadinos continuarán traballando para reproducir fielmente os oficios tradicionais galegos o último fin de semana de agosto no seu desfile.